Bos días a todos os nenos, nenas e profes do CEP Carlos Casares. Un saúdo desde Radio Saltamontes, hoxe 25 de febreiro. Onte celebramos un día moi especial, o Día de Rosalía. Pois hai uns poucos anos, alá polo 1837, nese día era inscrita no rexistro de Santiago de Compostela esta nena. Pero, quen era esta Rosalía? Pois nin máis nin menos que a que logo todos e todas coñeceríamos como Rosalía de Castro, o símbolo da literatura galega, a figura máis representativa da nosa cultura e do noso idioma. E foi tan importante para a nosa lingua e a nosa literatura, entre outras cousas, por elevar definitivamente o galego á categoría de lingua universal, ao empregalo para compor obras dunha profundidade, variedade e complexidade que non teñen igual en ningunha literatura contemporánea. Atreveuse a publicar os poemas e novelas en tempos en que as mulleres tal cousa lles estaba prohibida. Rosalía pequeniña soñaba con ser pirata. A pequena Rosalía escribía en los afara. A meniña silandeira, a da fala de meniña, pequeniña, pequeneira, unha meniña gaiteira. Rosalía pequeniña, medio meiga, medio fada, o pedade de cigueira, chamando pola corada, a rebelde de boideira, non é musa nin postal, sube as molas das figueiras e ali deitase a soñar. A música é sempre unha boa maneira de gozar e descubrir a poesía. Por iso, Rosalía foi sempre tan cantada por persoas tan distintas como Amancio Prada, Luz Casal, Uxía e moitos máis que descubriredes ao longo do noso programa. Cantamos a Rosalía! E para iniciar o programa, imos escutar un fragmento do prólogo dun dos seus libros máis coñecidos, Cantares Gallegos. Serán romerías, paisaxes, devesas, pinares, soidades, ribeiras, costumes, todo aquilo, en fin, que pola súa forma e colorido é digno de ser cantado. Todo que tuvo un eco, unha voz, un grunxido por leve que fose, con tal que chegase a conmoverme. Todo isto me atrevín a cantar neste humilde libro para decir unha vez siquera, e aunque sea torpemente, os que sin razón nin conocemento algún nos despresan, que a nosa terra é digna de alabanzas, e que a nosa lingua non é aquela que bastardean e champurran torpemente nas máis ilustradísimas provincias cunha risa de mofa que, a decir verdade, por máis que esta sea dura, demostra a ignorancia máis crasa e a máis imperdoable injusticia que pode facerlle unha provincia a outra provincia irmán, por pró de que esta sea. Mas é aquí que o máis triste nesta cuestión é a falsedade con que fora de aquí pintan así aos fillos de Galicia como a Galicia mesma, a quen xeralmente xulgan o máis despreciable feio de España, cando acaso sea o máis hermoso e digno de alabanza. Comezamos xa escoitando a Luz Casal, que lle puxo música a un dos seus poemas máis coñecidos, Negra Sombra.
negra sombra que más sombras, o pedos meus cabezales tornas facendome mofar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde meu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños, piadores, casiña do meu contento. Canta niña na beira da fonte, canta. E seguimos con máis música. Agora Rosalía na voz da cantante galego-palestina Nahla Shamin. Do compás da leite na proia da pedra do lar. Que feira rapaza, se cantas faremos festiña por fora, festiña por dentro, co son da gaitiña, co son do tambor. Te pido que cantes, neniña, neniña, por Dios. Que se me pediron, que se me mandaron, que cante na lingua que eu falo. Que se me pediron na beira do mar, pedas ondinhas que veñen e van. Que se me pediron, que se me mandaron, que cante na lingua que eu falo. Que se me... Muiño dos Castañares, noites claras de luar, campaniñas trimbadoras da igrexiña do luar, amoriñas das silveiras, que eu lle daba o meu amor, camiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. E imos agora a escoitar outro dos seus poemas. Como chove miudiño, esta vez na voz de Amanda Prada. Misteriosa regadeira, fino orvallo champosa, con feitiña curvadeira, remollando na ribeira, semeñando leve casa, que soplío vento mueve, e flotantes ondas pesa, refrescando canto a casa, que o sol ardente crove. Este vaise e aquel vaise, e todos se van. Galicia, sin homes quedas, te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas, e campos de soledad, e nais que non teñen fillos, e fillos que non teñen pais. E tes corazóns que sufren, longas ausencias mortas, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. E seguimos con máis música. Agora é unha composición de Abel Rábade do poema de Rosalía Ladraban contra mí. Ladraban contra mí, que camiñaba casi que sin alento, sin poder con meu fondo pensamento, e a penzoña mortal que me levaba
E a xente que topaba ollándome a mantenta un ardor sin igual e a miña frente. Alá, pola alta noite, a luz da triste moribunda lámpara, ou entre a negra oscuridade medosa, o vello ve pantasmas. Uns son árbores muchos e sin follas, outros fontes sin augas, monte que a neve eternamente cruve, ermos que nunca acaban, e o amanecer do día, cando ca última estrela aqueles marchan, outros veñen máis tristes e sañudos, pois a verdade amarga, escrita tras nos apagados ollos e nas asíenes calvas. Non digas nunca os mozos que perdeches a risonha esperanza, do que vivir comeza sempre é amiga, só enemiga mortal de quen acaba. Castellanos de Castilla, tratade ben os gallegos, cando van, van como rosas, cando ven, ven como negros, cando foi, iba sorrindo, cando veu, viña morrendo, a luceciña dos meus ollos, o amantiño do meu peito. E non podía faltar unha composición de Airiños, Airiños, Aires, esta vez na voz de Mercedes Hernández. Como dicía a propia Rosalía, buscaime, rapazas, velliñas, mociños, buscaime entre os robres, buscaime entre os millos, nas portas dos ricos, nas portas dos pobres, da que estes cantares a todos responde, de noite e de día, na aurora, na sera, oíresme cantando por montes e veigas, quen queira me chame, quen queira me obriga, cantar cantarei de noite e de día. Xa nos despedimos, agardamos que o pasarades moi ben e que disfrutarades deste programa, dos poemas e da música feitos en homenaxe ao nacemento desta gran muller, Rosalía de Castro. Grazas aos técnicos Inés e Carla Gándara, así como a profe Luz e ata o vindeiro xoves, no que os nosos compañeiros e compañeiras falarán doutras mulleres importantes. Gracias. Muy bien, Raúl, muy bien, Lara. Gracias, Carla.